son Antonio Ribeira Requeijo de Xermade e aquí onde nos atopamos no cementerio parroquial de San Andrés de Lousada. Aquí hasta os anos 60 do século pasado conservábase un teixo de gran antigüedade, milenario por lo menos. Conservouse hasta 1960 en que se talou para axudar a construir, contribuir económicamente, axudar a construir a nova iglesia de San Andrés de Lousada. A antiga igrexa tamén se encontraba neste entorno do cemiterio, o teixo, o campanario e a antiga igrexa que foi eliminada para construir a nova iglesia perto de aquí, un pouco máis abaixo.